Bueno, pois xa estamos en marcha no comer e falar de hoxe. Un comer que falar que vai a ter moito protagonismo o mundo dos cogumelos, sen dúbida. Para nós tamén xa é casi unha cita ineludible neste programa cada ano. Viaxar ata unha desas terras que queremos tanto como é a de Trives para falar desas xornadas micolóxicas maravillosas que organizan dende o Clube de Montaña Trives. Querido Lucho, como estamos? Buenos días, todo ben por aquí, pola montaña de Trives. Na montaña sempre activos, polo menos nesta zona está claro que sempre estades a full, facendo cousas e sin parar, non? Bueno, nestas semanas que entran temos eventos prácticamente todos os días e fin de semana. A verdad que por aquí movemos bastante o persoal, a xente, asociacións, bueno, todos en xeral. Bueno, estamos celebrando cal é a edición esta? Este é 22, o sétimo concurso de tapas. 22 edición das xornadas micolóxicas e o sétimo concurso de tapas que ten un grandísimo éxito que xa contábamos o ano pasado. De feito, estás acompañado por un dos invitados que xa nos acompañaba o ano pasado. Miguel, como estamos? Hola, buenos días. Cantina do Catro, aí o tedes. E temos por aí a Conchi do Quintela. Conchi, como estás? Moi ben, gracias. Estamos moi ben. Bueno, ahora imos a contar cousiñas. Por exemplo, falábamos ahora de casi unha cabeza de boletus con Conchi. Bueno, vou a empezar por eso. Un boletus de casi 3 kilos. Eso quere decir que Trives é unha terra boa para isto dos cogumelos, non? Por suposto. Eu levo saindo varios días e encontrase cada boletus enorme. Home, de 3 kilos, casi 2,5. Pero grandes. A verdade é que este ano pensamos que non iba a haber setas. Caíron 4 gotas e están salindo, pero unha maravilla. Dixemos, non facemos tapas, pero sí, vamos a hacer tapas. Bueno, iso iba a decir, ¿no? Porque logo falaremos con nosa querida Conchi Zúñiga, nosa experta en micoloxía, e tamén con Juanjo, que pertencen aos cogordos, que van a ser parte importante, como sempre, das actividades que se van a facer e que imos agora a profundizar, ¿no? Pero si é certo que todo o mundo estaba un pouco pendente do tema do clima, ¿no? Porque levábamos tanto tempo con moitísimo calor e con pouca humidade, e iso facía temer porque non iba a haber moita productividade, non? Eu, de feito, decía yo a Lucho, cando veu dixo, bueno, que vamos ter as xornadas, digo, non vamos ter, non hai setas. Non hai. Pero, bueno, penso que sí vamos ter setas, e moitas. Bueno, por lo menos, si é certo que o clima axudou estes días, bueno, que esa humidade que nos faltaba, imagino que, ao final, a natureza debe de ser moi sabia, e sabe cando ten que dar os pasos adecuados, e non podía quedar Trives sin festa, sin xornadas micolóxicas, está claro, non? Bueno, pois, Lucho, contanos un pouquiño, imos a comezar, que é o que tedes preparado para este ano? Contanos un pouquiño que é o que ides a ter preparado para eses días. Bueno, pois, como todos os anos, o venres día 4 comezamos o concurso de tapa, sobre as 6 da tarde. Este ano, a verdade, que estamos moi contentos e moi legos porque participan 15 establecementos de toda a contorna, co cual, bueno, ano tras ano xa non mantendo locais, non que imos increcendo todavía algo máis. Co cual, por ese lado, pues, bastante contentos. He visto xa tamén que está asentado o concurso, pues, bueno, entendemos que este ano, pues, aumentará tamén, se é posible, pois, a calidad, a presentación e toda. A verdad que estamos nese apartado con todos os participantes, pois moi contentos. Despois, o sábado, día 5, como xa é tradicional, junto co que decías con José Luis e con os cogordos, para a charla no auditorio Julio Vázquez, máis ou menos comezaremos sobre as 9:30, e ás 10:30, 11:20, sairemos en 4 sectores a recollida de todos os especímenes, pues, bueno, os grupos cada un con seu micólogo, e de cara máis ou menos a 1:30, pues, bueno, levarémonos neste caso ao centro de exposición que é no Pazo da Casa Grande, no centro da, vila, e logo, pues, tamén
un evento importante. A comida micolóxica non está a la viuda co teu e noso amigo Angelito. Angelito, efectivamente. Este ano, bueno, pues, como todos os anos, pues, pratos ben elaborados, neste caso sempre coa base do cogumelo, os postres tamén derivados, orientados tamén ao mundo da micoloxía. E xa pola tarde, pues, bueno, seguimos co concurso de tapas, neste caso. A única diferencia entre outros anos é que estes anos sí haberá un grupiño musical itinerante pelos establecementos para montar un pouco máis de festa, de ambiente de festividade. E o domingo, pois nada, temos tamén a exposición durante toda a mañá, e cara a 6 da tarde pois faremos a entrega de premios, os obsequios aos establecementos participantes, o sorteo dos agasallos que este ano, pues, bueno, temos desde o viño da Xiana, cesta gourmet, bueno, tickets para a estación de montaña de Manzaneda, para o spa, para a piscina, temos tamén, pues, mel da zona da serra de, bueno, un lote completo de moitas cousas. Bueno, outro ano, ademais, é certo que nos últimos anos, polo menos en moitos sitios, pero imagino que vos tamén, non? Unha das actividades que chaman moito a xente son as saídas ao monte, non? Sí, a verdade que, pois mira, hai moita xente que si chamou, o sorprendente que viña de zonas bastante urbanas, da Coruña, de Vigo, de Pontevedra, un tamén chamou de Porriño, e principalmente, independentemente do concurso de tapas, que xa que están, si que queren participar, o principalmente o que preguntan é cando é a charla e se ten coste a saída ao e bueno, as dúas cousas, lógicamente, pois son de balde, o cual pode vir calquera persona que o desese, xa vai a comida ou non participe nos puntos, é dicir, pero si é verdade que a xente ten ganas de andar no monte, andar na rebusca das setas, que alguén lle explique un pouco, pues, cuáles son as variedades, toxicidades, e sobre todo, bueno, a que están orientadas un pouco a comestibilidade, pues, bueno, saber cales sí, cales non, eso sí que se nera todos os anos bastante xente que quere vir aquí a facer a saída. Bueno, eu creo que ademais o que axudou a que aumentara tanto tamén ese interese, non, polo mundo dos cogumelos foi a organización de cousas como esta, non? De charlas con expertos de saídas ao monte dirixidas, non? Porque a veces un dos grandes problemas é cando imos o tolo ao monte non sabemos o que collemos e non collemos, non? Creo que cada vez está máis concienciada a xente de que é algo que lles apaixoa disfrutar do tema dos cogumelos, pero facelo con esa seguridade que implica, non? De ponerse en mans de xente que sabe. E iso, imagino que axudou tamén a que crecese esa afición, non? Indudablemente, nós ainda encima temos a gran sorte de contar cos fogordos, que tamén, bueno, son xentes a testar nos coñecementos totalmente, que fan a exposición no Liceo de Ourense, xente que está moi metida no mundo dos cogumelos, co cual, pues, nós, pues, se podemos facer patria e ter posiblemente unha das mellores asociacións micolóxicas da provincia de Ourense, co cual, bueno, tamén un plus adicional para ofertar este tipo de programas e que a xente, pues, anímese todavía máis a vir a Trives a estas zonas micolóxicas. Os hosteleiros, Miguel, Conchi, vos notades ademais tamén que ven xente de moitos puntos de Galicia, non? Aproveitando estas xornadas, non? Sí que ven xente de todos os sitios. Eu que sei, a seta é unha cousa que chama moito a min. Bueno, que a mí gustame moito setas. Gustame moito as setas e gustame moito montes. Entonces, pois, sí que se animan a probar. Eu que sei, non lle teñen medo, dice, bueno, a ver se me van a envenenar. Sempre hai o típico que te dice, a ver se me vas a envenenar. Pero non, todo o mundo proba e gustanlle as setas. Miguel, ti notas tamén, me imagino, ese movimento de xente deste tipo de actividades. A verdade é que para un lugar como Trives, non? Que necesita ter este movimento precisamente, é maravilloso, non? Para os hosteleiros ver esta fluidez de público, non? Por suposto que sí, vamos, indudablemente, e cada vez é o que falábamos hai un momentinho, non digo 90%, pero o 70% da xente que se move por aquí é xente foránea. Claro. Así que maravilloso, cuanta máis eso é para a vida, mellor.
Lucho, unhas actividades tamén maravillosas é esa exposición aí nese patio maravilloso da Casa Grande, non? Eso tamén é outro dos puntos neurálxicos destas xornadas. Sí, a verdade, bueno, temos ali un espacio maravilloso, que, bueno, é un espacio que ainda encima pues, está ubicado no centro da vila, co cal, pues, bueno, pues, mellora tamén a accesibilidade de toda a xente que poda ir ao recinto, unha zona que está ben iluminada, que incluso se chove estando no exterior, pues, está resguardado, que ten unha boa iluminación, e logo, pues, bueno, evidentemente, pues, un pazo sempre vista algo máis Hombre, claro, o ambiente que se poda crear para ver unha exposición de mitoloxía, a verdad que, bueno, por ese caso, pues, nunca nos puseron ningún tipo de problemas, e tamén é de agradecer. bueno, e a este paso vais a quedar pequeno, eh? Bueno, pues, ojalá sea eso o futuro. Pero bueno, unos con pés de plomo que tampouco se pode morrer de bola. Bueno, contádeme a ruta de etapas, por exemplo, que tedes preparado? A ver, Miguel, que tedes preparado na cantina do Catro? Non te vou decir absolutamente nada. Solo te vou decir que para curarnos a salud vai ser a de gel e a shiitake, porque claro, visto como está a mitología, pois xa nos curamos a salud, non vai ser vemos. E pouco máis podo añadir al respecto. Hombre, como eres, de verdad, como che gusta facerte interesante. E ti, Conchi, me podes decir o mesmo, A claro. xente que veña a probar directamente, así xa, Claro. por lo menos que veña con curiosidade de saber que hai. Ti, Conchi, ti tamén aplicas o neste caso... Eu mesmo conto, hasta ese día non se sabe. Pero- Nada, a xente ten que vir e xa está. Son o único privilexiado que sabe 10 días antes. Claro, é que xa... Esta chicara de costas a mí, pero non posso decirlo. Eso tamén é verdad. Bueno, en todo caso, Lucho, de memoria eres capaz de lembrarnos cales son os locales que participan na ruta de etapas? Por suposto. Neste caso van a participar o Museo Bodegón, o Cervecería Boliche, a Cantina do Catro, o Restaurante O Paíño, o Quintela, o Lar de Alicia, o San Martín, o Cafeto, posiblemente, case seguro, tamén o Esquí, que hai un cambio de propietario nestes semanas, as Maceiras, que é un restaurante hotel, o Pazo de San Lorenzo e a estación de montaña de Manzaneda na parte de hostelería. E o Manolos, correcto. E la viuda? A viuda fai a comida, creo que lle chega ben o alto, que de mil historias, o pobre rapaz, Veches, bastante ben. eu o deixo caer para cando escoite para vacilar un pouco, xa me entendes, non? O seu gancho. En todo caso, a mí o que me gusta desto é que ademais ves a todo o pobo Bueno, moi... espera. Dime, E temos un máis. claro. Experience Track. Unha furgoneta de comida rápida que este ano tamén voltará en Trido, que tamén fará un pizzo. Non esperes moito, pero ben, algo para os rapaces esos que veñen. Xa sei que son, mi madriña, que peligro de xente temos aquí en Tribes, de verdade. Decía que unha das cousas bonitas... Claro. Sempre se dixo que se non morre alguén unha festa aldea. Oye, te de morrer falso. Marta. Ai, perdón. Dios, como sodes. Decía eu que unha das cousas bonitas desto é que Tribes ten unha maravillosa aptitude os seus veciños de identificarse con estas cousas, non? E de ser moi partícipes delas. Eu o ano pasado foi maravilloso ver o ambiente que había, como toda a xente de Tribes estaba participando en todo isto. Eso é tamén unha tranquilidade, non? Para a organización, saber que o propio pobo está volcado precisamente coas xornadas, non? Sí, son... Bueno, xa creo que é unha das citas esperadas na vila. É dicir, igual que pode ser pues, a concentración moteira que move moitísima xente, igual que o entroido de verán, outras actividades incluso a nivel municipal que se fan, pues, as zonas mitolóxicas creo que tamén é un fin de semana que espera a xente. De feito, desde a miña perspectiva,
si ves que ese fin de semana a afluencia de xente que igual está fora, por motivos de traballo a maioría, retorna a vila ese fin de semana. É verdad que para ser un mes, entre comillas, oscuro, de inverno, de que normalmente é un pouco, a non ser que haya neve na estación, sí que notas ese aumentar de poboación, de xente, de vida, de cousas. E, bueno, pues a nos, dentro da organización, pues sí é algo que pues, xenera bastante satisfacción ver que, polo menos un fin de semana, eres o responsable de darlle outra vez vida con mayúsculas a vida. Digamos, pues, anima que isto non morra, seguir a outra sana a facer as cousas. E por outro lado, pues, bueno, aquí é bastante doado facer, é dicir, vas por os establecementos e non vas ter un non, máis ben é o contrario. O cual, pues, bueno, pues, sentir ese respaldo por parte tanto de asociacións como de establecementos, como da propia xente, os que te botan unha man, pues, hombre, fortalece que ano tras ano pues, sigas intentando pues, mellorar, porque erros vamos terlos sempre, porque é imposible, pues, bueno, cando tedes 15 locais e xente movéndose, pues, sempre vas ter un detalle, que non podes tampouco pecar o que faz ben, porque sempre vai haber cosas e sempre mellorable todo nesta vida. Pero, bueno, se é verdad que con puxe de todos, pues, faise os erros máis pequenos a festa moito máis grande. Pois eu non podo máis que decir que noraboa unha vez máis polo traballo dentro do Clube de Montaña Tribes, por todo o que facedes, por mobilizar a toda esta xente maravillosa. Noraboa aos hostaleiros de Tribes, dos que eu sempre apostei e seguirei facendo, polo gran traballo que facedes e por esas ganas sempre de facer cousas. Que siga así, por favor, que eso siga crecendo, que eu creo que é importante, e desexo ademais que as xornadas sexan todo un éxito, como xa prácticamente podemos decir que está garantizado. Agora aproveitarei cando remate para ver si Lucho me conta algún deses segredos que non me queren contar os outros dous, que mira como lles gusta facerse os interesantes, de verdade. Migueliño e Conchi, moitísimas gracias por estar tamén no Comer e Falar como sempre, Gracias a ti. Verémonos. Eu este ano non poderei veros en faena porque me toca estar na festa da castaña do Caurel, pero si animarei a toda a xente tamén do Caurel, porque o fin de semana anterior ao voso concurso de tapas faremos unha pequena ruta de tapas da castaña no Caurel, e xa animarei a xente para que o fin de semana seguinte vayan a tomar as tapas a Tribes, Pues aquí os esperamos con brazos abertos a todos. Queridos amigos, moitísimas grazas por estar no Comer e Falar, e moita sorte, A ti, gracias.